iniciamos o acto da presentación da candidatura ao Concello de Vigo por parte de Esquerda Unida. Como previamente se anunció, está na mesa o noso candidato a alcalde, está na mesa o secretario xeral do Partido Comunista de España. Como os que mandan dixeron que non hai que estenderse moito para non facer demasiado longo este acto, eu dispoñome a facer unhas cantas consideracións sobre o asunto que hoxe nos convoca aquí. Aqueles que teñen un pouco de familiaridade coa candidatura saben que entre os 27 candidatos, porque é o que manda a lei, hai candidatos veteranos, candidatos moi veteranos, candidatos que pasan dos 82 anos, como que suscribe, e hai un número considerable, cualitativamente moi importante, de candidatos novos e de candidatas novas. Porque sempre se di que os novos son os que teñen a ilusión e os veteranos teñen pouca ilusión. Eu discrepo totalmente desa teoría. Os veteranos seguimos aquí con máis de 8 décadas porque aínda non perdemos a ilusión, e hai novos de 20 anos que a poden perder no camiño. Por lo tanto, en ilusión ninguén gaña aos veteranos. Chámense os veteranos Carlos Núñez, chámense Baldino Varela, chámense Conchita Nogueira, chámense como se chamen. Están aí porque a ilusión, incluso en momentos tan adversos como os que estamos vivindo desde 1989, non abateron esa nosa ilusión. Os novos saben menos que a nós, pero son máis modernos. E os novos teñen a forza que nós xa non temos. E os novos teñen un tipo de ilusión que oxalá non perdan, que nós demostramos que xa non vamos perder. Os novos son aqueles que van protagonizar no esencial as actividades da nosa candidatura antes do 22 de maio e despois do 22 de maio, cando coloquemos a 1, a 2 ou a 3, xa veremos, no Concello de Vigo. Desde hai décadas non houbo na historia de Galicia e na historia de España un momento tan favorable para a esquerda, mesmo para a esquerda marxista, mesmo para a esquerda revolucionaria. Se aínda hai persoas intelixentes e cultas que pensan que o capitalismo resolverá os problemas, o capitalismo que lle crea ao mundo cada día máis problemas, esas persoas serán cultas e intelixentes, pero no momento en que pensen eso é que perderon a intelixencia e a cultura. Estamos no momento da esquerda, estamos no momento do anticapitalismo, e estamos no momento en que os postulados marxistas teñen unha vixencia probablemente superior a aquel momento que inspirou os mellores postulados en 1848 do Manifesto de Marx e de Engels. Choveu desde aquela, pero o capitalismo nunca foi tan inicuo, o capitalismo nunca foi tan depredador, o capitalismo nunca foi tan voraz, o capitalismo nunca estuvo contra a xente do común a que nós en principio representamos, e no día que teñamos o poder nos vamos representar a toda a sociedade. Este introito parece o dunhas eleccións xerais para presidente do goberno en España, para colocar 120 diputados do Partido Comunista ou de Izquierda Unida no Congreso dos Diputados. Non é así. É para colocar 1, 2, 3 candidatos nosos nun humilde concello español que é o Concello de Vigo. Hai os máis humildes e hai os tamén menos humildes. Dirán algúns, quizáis dos novos.
pero desde un concello non se pode facer algo que teña alguna semellanza coa revolución. Non. Estamos todos convencidos, especialmente os veteranos, pero nos concellos, aínda na estructura capitalista inicua na que vivimos, aínda no mapa da corrupción que está condicionando actitudes, xestos e posturas, neste concello, como mínimo, os nosos concelleiros teñen que ser decentes, teñen que ser honrados. E chegamos a un grado de podredume, de putrefacción moral e política tan grande en Europa, xa non penso na Italia de Berlusconi, pero a España de Cans andalle moi preto a Italia de Berlusconi, que nun humilde concello, o de Vigo, ou de Ribadavia, ou de Mos, ser decente, ser honrado e xa empezar a facer a revolución. Os nosos concelleiros van ser honrados, entre outras cousas porque teñen que dar conta todos os días, coa súa actuación, co seu exemplo, aos electores, e teñen que dar conta a todos nós, os que estamos aquí e outros que non viñeron, que vamos intervir na campaña, e que vamos intervir na campaña entusiásticamente, porque se agora non temos entusiasmo, camaradas, entón temos que pechar a porta. Aqueles que teñan noticia dunha proposta para o debate programático que está repartindo Esquerda Unida desde hai días, que chegou ás miñas mans o día que Esquerda Unida se reuniu con aqueles que temos algunha responsabilidade nos foros ou nas instancias da memoria histórica, terán noticia de que esta candidatura presidida por Rubén, esta candidatura pon o acento en moitas cousas, pero tamén pon o acento no que dunha maneira simple vamos chamar memoria histórica. Os que me coñecen saben que estou, porque son filólogo, en desacordo con esa denominación. É a memoria republicana de Galicia e de España, non é a memoria histórica. Sempre digo, aquí non imos reivindicar os celtas, imos reivindicar os republicanos que foron fusilados, exiliados, represaliados, torturados, etc. É a memoria republicana. Pero como a denominación memoria histórica anda por aí, xa mesmo no boletín oficial do Estado, cando eu diga memoria histórica, que eu digo de mala gana, todo o mundo sabe por que o direi. Pois ben, o outro día comprometeronse os nosos candidatos ante varios colectivos que teñen algunha relevancia na dirección dos colectivos da memoria histórica de Vigo, a que a memoria histórica estará no noso programa. Como estará no noso programa o ideal republicano, é mesmo unha denominación que parece que está proscrita, república. E cando digo república non me refiro fundamentalmente á Segunda República, porque insistir demasiado na Segunda República é ser en política excesivamente nostálxicos. Un poquinho de nostalgia non está mal. Porque non vamos ter nostalgia da revolución educativa que se iniciou do 31 ao 33 na primeira legislatura da Segunda República? Porque non vamos ter nostalgia do que fixeron cultural e, polo tanto, políticamente as misións pedagóxicas? O que pasa que a nosa nostalgia ten que ser creativa, porque o día que teñamos un pouco de poder ou partes importantes do poder, nos trataremos non desde a nostalgia, sino desde o espírito creativo de mellorar, na medida do posible, as misións pedagóxicas e a revolución educativa que fixeron os profesores, e especialmente os mestres primarios do 31 ao 33 na primeira legislatura republicana. Porque nós non queremos resucitar a Segunda República. Nós estamos coa Terceira República, e hai un dito en todos os idiomas hispánicos que di: a terceira vai a vencida.
pero aquí pode haber entre nós, e está ben que os haxa, porque nós temos uns ideais comuns no esencial, pero moitos matices discrepantes, e se eu non fose ateo diría gracias a Deus. Claro que aquí hai persoas que se cadra poñen un acento máis que na memoria histórica, máis que nos ideais republicanos formulados de 1931 a 1936, poñen o acento naquelas cousas que todos nós sabemos que son máis exigentes, máis apremiantes. Está aí o paro, o desemprego que é brutal, están aí o problema das pensións, está aí o perigo de que nos privaticen as institucións sanitarias. Podemos quedar desasistidos de médico e podemos quedar desasistidos mesmo de aulas escolares cando a vaga ou a ola de privatización chegue tamén a certos centros de ensino. Eses son os grandes problemas, aqueles nos que pensan os pragmáticos, pero é que nós, sin deixar de ser pragmáticos, pensamos que aínda é máis prioritario que erradicar o paro, aínda é máis prioritario que defender a sanidade pública, manifestar a nosa dignidade, porque se non hai dignidade é o ideal republicano, se non hai dignidade é o noso compromiso coa memoria histórica. Un ser humano sin dignidade non é exixente, e se non é exixente non hai sanidade, non hai educación, non hai emprego. Así pois hai que ir conxugando. É a única candidatura en Vigo que vai conxugar estas dúas prioridades, a da dignidade republicana, a da dignidade e o compromiso coa memoria histórica, cos problemas apremiantes que van da sanidade ao desemprego, vai ser a nosa candidatura, porque, camaradas, que partidos desde hai tempo e cada vez menos enarboran a bandeira da memoria histórica ou a bandeira republicana, xa ningún. Aquel partido que poidera ter máis proximidade connosco é o PSOE, pero o PSOE hai moito tempo que deixou de ser un partido socialista. Por lo tanto, decir que o PSOE é un partido de esquerdas, quizáis a algúns políticos pareceralles ben, pero antes que político son filólogo e debo-me as palabras, e as palabras significan o que significan. O PSOE non é socialista, xa non digo marxista, que sería moito pedir. Por lo tanto, están escondendo aquelas cousas que hai 20, 30, 40 anos algunhas veces suxerían un pouco de república, un pouco de compromiso cos republicanos e represaliados. Eso xa desapareceu. E agora, camaradas, eu invito-vos a que pensedes nesta reflexión que propoño. A quen imos pedir o voto nós? Nós vamos pedir o voto non aos siareiros de Rajoy e de Aznar. Nós vamos pedir o voto a aqueles que son de esquerdas, que queren ser de esquerdas, ou que aínda non perderon un pouco do sentido musical da vella esquerda. Entre eles están algúns decepcionados do PSOE. E vamos pedir o voto moi especialmente aos novos. E se os novos atopan en nós ese pragmatismo que se esquece da república, que se esquece da revolución educativa, que se esquece da dignidade dos seres humanos, eses novos van nos confundir co PSOE, co PP e con todas esas siglas que andan falando do futuro, pero o futuro está só en función do pragmatismo. Nós somos pragmáticos e ao mesmo tempo estamos comprometidos con algo que é prioritario, o pragmatismo, comprometidos cos principios e comprometidos cos ideais. Só conxugando ben estes dous eixos da nosa proposta programática, teremos os votos dos novos que queren ser esquerdistas, dos novos que saben que a esquerda é a salvación,
non hoxe, nin mañán, pero hai que empezar algún día, e teremos os votos dos decepcionados do PSOE e de todos aqueles que aínda se reclaman dunha certa esquerda. Nos, e ao dicir nos, casi penso nos veteranos que estamos, eu estou nun sitio privilexiado. Vou de número 27. Na miña aldea, no galego da miña aldea, dice vou de pecha porteros. Pero é unha maravilla, porque van reparar no meu nome, van dicir unha vez máis, pero este home aínda non morreu. Este home que debe de ter 130 anos, que é casi contemporáneo de Federico Engels e de Carlos Marx, este home aínda está aí, aínda está con eses, aínda está na esquerda, aínda non soupo meterse no PSOE para que o fixera ministriño de calquera cousa. Pois este home aínda non morreu. E eu agradezolle aos confeccionadores da lista que me deran ese posto de privilexio. Penso poñer a candidatura nun marco. Temos que axudar moito, e eu xa teño falado, e non sou eu, con camaradas e simpatizantes moi distintos, de que conviña, e esta é unha proposta que fago a Rubén como líder da nosa candidatura, de que conviña facer un chamamento a moitas persoas que foron heroicos militantes do Partido Comunista no seu día, que deixaron o Partido Comunista, que algúns deixaron Esquerda Unida, pero que sabemos que non están en ningún lugar non esquerdista. E esas persoas que poden afiliarse ou non, que poden colaborar máis ou que poden colaborar menos, que poden ser máis entusiastas ou menos entusiastas, están aí, co seu saber, coa súa experiencia e, no fondo, coa súa simpatía. Porque moitos deles, como moitos dos presentes, sabemos que nós, sobre todo desde o ano 89, somos soldados dun exército derrotado, pero dun exército e dunha causa invencible. Moitas gracias.